O Chanta da B rematou coa mala xeira de resultados a domicilio coa vitoria desta xornada no campo do Castro Verde. Os de Juan impuxeronse por dous goles a cero nun partido no que o mal estado do terreo de xogo fixo que os dous equipos optasen por un fútbol práctico. Na primeira metade o partido estivo igualado ata que os chantadinos marcaron o primeiro gol. Na segunda de Juan controlaron ben o partido e sentenciaron co 0 a 2. Eh, conseguimos romper a mala xeira fora da casa que decíamos que levábamos 4 partidos sin puntuar. Eh, bueno, a verdade é que o campo pois non favorecía moito xa o combinado pola mal tempo que fixo estes días. Un campo de erba pois, estaba nunhas condicións bastante regulares o principio partido non saímos moi, moi ben, foi un encontro igualado, no que incluso eles tiveron algún achegamento perigoso, nos tamén, por medio de xende, nun tiro que se foi fora por pouco. E, bueno, pois, mediada a primeira metade, Adrián culminou unha boa xogada colectiva facendo 0-1 antes do descanso, pois pues, eles quedaronse con dez homes eh, por unha expulsión por protestar. Eh, na segunda metade creo que sí que estivemos a un nivel superior, controlamos perfectamente o seu ataque para evitar sobresaltos e, bueno, despois saímos con perigo a contra. En unha desas, pois, chegou tras unha gran xogada de Tara o, o segundo gol de Adrián que sentenciou o partido. O Chanta da B está subindo o pase niño na clasificación e atopase na oitava posición con 30 puntos, xusto na metade da táboa, a 15 puntos do primeiro e tamén do colista. A vitória ante o Castro Verde ten moita importancia xa que é un rival directo. Esta vitória permitiu nos superar o caso Verde na clasificación e colocarnos oitavos. Como dicíamos, a semana pasada era un partido importante de cara pois, a seguir mantendo e aumentando a distancia cos equipos da zona baixa, que nesta xornada, de verdade, que os resultados se nos deron bastante ben. E, bueno, pois, com o mismo objetivo, afrontamos o partido desta próxima fin de semana contra o outro rival da zona baixa e, e no que non queremos fallar. O vindeiro Encontro enfrontará o filial da co Porto Marín no Sanguñedo. Outro encontro importante xa que o Porto Marín está tres puntos por detrás e a Vitoria deixaría os a dez puntos. Juan cree que serán un rival máis perigoso do que indica a clasificación o equipo que pode marcar un poquinho de descenso por arrases, co cal volverá a ser un partido importante, acumulamos dúas vitórias consecutivas e a ver, a ver se si dunha vez por todas conseguimos facer tres, que dan non fixemos no que vai de tempada, pero bueno, xa na ida foi un rival que amusou que ten máis potencial do que indica a clasificación e que vendeu moi caros os tres puntos, polo que sabemos que, que vai ser moi complicado. O partido entre o Xanta da e o Porto Marín será este domingo no San Goñedo ás 4 e 30 da tarde.